boa tarde. De domingo fresquito por aquí, pola miña terra, fresquiño o día. A ver, vamos a mirar. Vou empezar a mirar que cousas fixen mal para que non estea vendo eu a xente que estades aquí agora, nin ver os vosos comentarios dixíndome hola, Nusca, non creo que vayades todos na festa porque haberá alguén que tea aquí. Sempre hai. Entón, as gafas non se apartan, as gafas póñense. Vou mirar porque non estou vendo a ninguén. A ver. Debe de ser así. Pois nada, teño que esperar un pouco, ao mellor é que aí está de sombra, aí está de... É que nunca sei se teño algo mal de hormía ou se é que vai un pouco máis lento isto que min. Boas tardes, Marta Puga, Ana Filgueira, das primeiriñas, María Mirás, hola, que tal? Juana Vidal, Manolo Montero, que tal? Boas tardes, Manolo. Nieves Álvarez, Nieves desde Vigo, hola, que tal? Oli, Di María. Pacucha, buenas tardes, guapísima, que tal? Que tal vos vai? Que tal? Moi boa tarde, moi benvidas aquí hasta a miña cociña. Moi boa tarde de verán. Boas tardes desde Marín, dinos Trasnum, vamos a ver por aquí. Eu son de Bueu, de donde eres, Nusca? Míroche desde Bueu. Pois dunhas rías un pouco máis para baixo, eu son da Arousa, da costa da Arousa, da ría da Arousa, quero dicir, de Ribeira. Moi boa tarde, Isabel de Aranga, a secretaria, sempre atenta, Marta... Aí está, a miña secretaria preferida, a miña querida secretaria Marta, que, por certo, ten un morenísimo envidiable, está guapísima como unha miñaquiña, aí está, sempre atenta, sempre tomando nota. Vou dicir unha cousa, secretaria, po atenta que estás, sempre. Non lle estás dicindo á xente que lle deu a me gusta, porque hai 54 personas e 20 me gustas. Non é factible, non pode ser. Así que actúa como secretaria, porfa, e dille á xente que lle empece a dar o me gusta. E outra cousa che vou dicir, secretaria, quedastes de mandarme donde había unha concentración motera para irmos xuntas e non me dixetes nada aínda. Debes de olvidar, vouche recordar, vou poñer unha secretaria para que lle recorde a miña secretaria que cousas ten que facer a secretaria. Esa é moita cadena, depois perdes información polo camiño. Hola a todos desde Lousame, que tal Mari Carmen, que tal, como vai José Luis Ribeira? Desde Buenos Aires, moi boa tarde, José Luis, que tal está o tempo por Buenos Aires? Desde o Jaliñeiro Monse, que tamén está por aquí sempre, Elena García, Alicia Fariña, desde Portugal, Goretearujo. Boas tardes, Isabel de Anás, secretaria, se hai cada secretaria, darlle ao me gusta, con máis, telo que facer con máis cariño, pois se non a xente non lle vai a dar ao me gusta así como así. Meditolo. Boas tardes, Nusca, desde Porto Novo. Moi boa tarde, Paz Prieto. Que tal? Moi boa tarde, Ricardo, que nos va a dar as boas tardes a Nusca e a toda a comunidade, que iso gústame moito, que lle deades a boa tarde á comunidade, porque así estamos como máis aquí en familia, mentres non empecen a entrar as lesmas, que xa sabedes que non van a tardar moito, en 10 minutos ou así, empezan a entrar lesmas. O 21 me gusta, 20 tarde, bueno, xa hai 36, pero claro, vai subindo a xente, ou sea, se son de 77, mirad unha cousa, porque Marta sí que o sabe facer, eu non, porque non sei como se fai, pero as que sepades compartir o directo nas vosas redes, Marta, non sei como se fai, pero sei que hai unha maneira de que vos lle deades a compartir como se fora un vídeo, pero é un vídeo en directo para invitar a outra xente, a xente vosa, as vosas amistades, que veñan ao directo. Estaría genial que teñades tamén aquí vos as vosas amistades no directo, porque así encárgase a vicepresidenta
a vicepresidenta Nieves encárgase de dicirlle á xente que lle deu me gusta. Pois vaite encargando porque só hai, 42 me gusta, vai indo ben. Mirad unha cousa, algo moi importante para min, para o meu canal e para que todo vaya mellor, que lle dades ao me gusta. Así que estaría genial que xa que estades aquí, que busquedes o chisme donde dar e que lle dades ao me gusta. Moi boas tardes, Carmen Abalde, que tal? Moi boas tardes desde Madrid. Boas tardes, dinos José López desde Madrid. Pediu un gallego, así que debe de ser de Galicia. José, que faz en Madrid co calor que fai? Co ben que se está aquí, non ves que estou de manca larga, perna larga, jersei, ou se fai fresquiño. Na costa, estou dicindo, porque hai xente que me dixo que nunca sufrira tanto calor cando acaba junio e empeza julio. Dixeron mos pola tarde, non sei quen, e sei que está facendo moito calor en algúns sitios. Aquí non. Aquí os está máis ben nublado e está facendo un pouquiño de fresco. Moi boas, hola, desde o Castro de Xián. Cris, que tal foi esa operación? Xa te nos operastes da rodilla? Era da rodilla. Queremos saber como estás, queremos saber que tal che vai. Contanos, estamos a esperar. Donde compraches esas caixas para a vermicomposteira? Pois mirade unha cousa, é que é algo que me estades preguntando bastante xente, porque son moi chulas, son moi prácticas e están genial. O que pasa que a comprín en unha, como se di, pois en unha fábrica de facer caixas, pero que non lle venden ao público, que lle venden só ao por maior, e que non lle venden a xente, nas venden así soltas, só lo venden a por maior. Entonces, teño que falar co jefe do dono da fábrica que fai as caixas para preguntarlle como podemos facer para que eu vos poda transmitir un enlace ou facer de alguna maneira para que os que queirades que a poidades comprar. Porque a verdad que está genial. Ainda non vos falín dela, pero que sepades que está dando moi bons resultados. Estou super contenta con elas. Moi boas tardes desde Ourense, dinos María del Carmen Ferreiro, moi boas tardes. En Ourense supoño que fai moito máis calor que aquí. Na costa estáse fresquiño, xa ves como estou hoxe, con jerseiño e tal, pero non me sobra. Hoxe vou tomar a manzanilla que está quente a ferver. Manzanilla, teño aquí un potinge que ben podería valer para facer como un conxuro ou algo así. Cada ervas que lle botín a Dios. Eu xa lle din a compartir, de verdade, Isabel? Pois moitas gracias, o sea, é que eu non o sei facer, mirade que burrica son, que eu ainda que queira facelo, non sei, acabo de encontrar a flecha que pon share, compartir, mira ti, pois eu non o sabía. Buenas tardes, saludos desde Uruguai, nos di Alicia, mi madre, que lejos estamos e que cerca, al mismo tiempo, esto de redes é maravilloso. Qué suerte, en Granada mucho calor. Xa, pero vente para a costa, o sea, como eres, Mariluz, sube para a costa gallega, que aquí estáse moi ben. Isa dinos, Isa Loeda, boas tardes a todos. Nusca, non encontro vídeos de poñer xudías verdes, guisantes famosas, que a min sálenme con moita rama, pero non fruta, que fago mal. Nusca, non encontro vídeos de poñer xudías verdes. Guisantes famosas, seguro que foi o corretor, que non entendo o que quere dicir con eso, pero que a min sálenme con moita rama, pero non fruto, que fago mal. Isa, madre mía, mira ti, non se me pasara nunca pola cabeza de ter que facer un vídeo para dicir como se plantan as xudías, pero é verdad que non vedes que ás veces damos cousas por feito de que se saben facer e non ten por que ser así. Unha persona que, por exemplo, como ela, como Isa, pois non sabe poñer as xudías, pois necesita un vídeo tutorial para aprender a poñer as xudías. A mí é que sálenme tan ben que non teño que preocuparme casi de nada das xudías. As miñas están fermosísimas, pero fermosísimas. Teño as violetas, verdes, amarillas, de comer cocidas, e despois teño das baixas, das altas, e teño as dos 7 anos.
Pero pareceme un vídeo interesante, Isa, porque a verdade é que para min é fácil, pero sí que hai cousas a ter en conta a hora de semillalas, de poñer as sementes na terra, para que se poda levar a bo termo unha boa colleita, non? Entón, pois, tarea pendiente. Aquí onde eu vivo está balbuceando, e fai bochorno. Balbucear que é, Marta Puga? A ver, o sea, balbuceando. Porque Marta, explícanos, que mala secretaria nos estás facendo, Marta, hoxe, Vouche ter que quitar o título a chica de los recados nada máis, porque de secretaria, a nós temos que dicir, aquí, donde eu vivo, que se chama sitio tal, está balbuceando, que aquí chamamos de balbucear, non sei a que, está chovendo, un pouquiño, ao mellor, pode ser. Boas tardes desde a Galiña Profunda, desde a Galicia, María Souto, debeuche de corrigir o chisme, debeuche corrigir, e ponche. Boas tardes desde a Galiña Profunda. Para todo o mundo entendemos que querías dicir desde a Galicia Profunda. Pois eso, moi boa tarde. Teño que volver a operarme outra vez. Xa mo dixeste a semana pasada, dixíame que me faltaba un tornillo. É verdad, e sóbrame, e non é a rodilla, que é nun pé. A rechista tamén, mira, ten razón, non hai que enchaquite, porque a tes dixestes a semana pasada que che sobraba un tornillo, é verdad, agora acórdome do chiste. Pero eu pensei que se che operaban, pero van a esperar logo que acabe o verán, non? Porque agora está a xente de vacacións e non se van a poñer a quitar o tornillo, claro, bueno. Un día vas te intoxicar con tantas ervas, non intoxico, non. Son as erviñas da miña horta, son as erviñas que eu conozo de toda a vida, non me vou intoxicar. Polas miñas ervas, non. Intoxicareime con outras ervas que tome, que me dé outra persoa, pero as miñas non. Mallorca sequía, pouco tomate, Gesar. En Mallorca hai sequía, pero pouco tomate, porque, mira, yo sé que en Mallorca tenéis el tomate del pantumaca que necesita sequía, porque eu trouxeme, fun a Mallorca de vacacións, e trouxeme uns tomates destes que son blancos, que son de jardar, que non pudren en todo o ano, que quedan ao final blancos, bueno, blancos non, quedan así deste color así como crudo, por fora e por dentro, cando os abrías, tiñan o color deste jersei, rojo, unha pasada. Pero, claro, que a humedade de Galicia non se daban ben. Eses teñense que dar ben en Mallorca, que é de onde son naturales. Así que non teredes vos tomates dos outros, pero os tomates mallorquíns de enrestrar e secar, teredelos vos, non? Dixo eu, Julio César Calis García. Hola, saludos desde Honduras. Mi madriña, que lonxe estás, Julio. Está falando en castellano. Saludos desde Honduras. Pois, non, é castellano, si, con H é castellano. Bueno, pois, moi boa tarde desde Honduras, que lonxe está, Dios mío querido. Para compartir, tendes que darlle atención que a secretaria despertou. Tendes que darlle aos 3 puntiños e pon compartir. E máis darlle ao me gusta. Bueno, xa fixo un pack de que facer 2 cousas, así que pareceme genial. De todos os xeitos, non está funcionando. Son des máis de 100 personas aquí no directo e só hai 60 me gustas. A mí moito me gustaría que lle derades todas ao me gusta, pois non costa nada. Prometo vos que ninguén vos vai a cobrar nada e para min é moi importante, para o meu vídeo, para o meu canal. Boas tardes. Eso tamén xo quería preguntar eu polas caixas, pero agora espero a resposta. Pero outra pregunta. Fíxente 4 pisos, así eliminas ter 2... Fixete 4 pisos e así eliminas ter 2 vermicomposteiras. Si e non. Sabes que pasa? Que as que tiña de Formapán eran 2 porque me salían... Non sei, porque tiña xa unha feita e sempre tiña unha. Entón, cando fixen un vídeo de como facer unha vermicomposteira, fixen outra. E despois que dime que as 2, por costumbre, non sei se tiña o sitio feito, é que dime que as 2.
Que pasa? Que ao facelas de plástico, primeiro, antes de facer dúas, o que quero é comprobar se para min é cómodo, se queda ben, se é factible ca vida das miñocas. Quería ver como funcionan, porque é algo que pensín que debería de facer, pensín que estaría ben, pensín que era unha boa idea, e simplemente levina a cabo. Busquín onde coller as caixas, e levin a miña idea a cabo. Non é algo que vira en ningún vídeo que me confirme que iso vai a ser bo. Entón, eu estou máis ben comprobando de que o que fixen está ben, que vai a ser bo para min e para as miñocas. De momento vai moi ben, pero isto non priva de que eu faga co tempo outra máis. De todos os xeitos, eu agora ao ter así unha de plástico ten moita resistencia, e o que pode é facela moito máis alta. En vez de poñer dúas baixas, esta aguanta moito a resistencia e a da baixo non vai a sufrir porque aguanta con moito peso. Entón, pois, igual o que podo facer é facela máis alta. Pero non ten nada que ver que antes tuvera dúas e agora co mismo tal. A ver, eu cas que tiña rendíame ben para fertilizar os meus bancales. Non necesitaba moito máis humus que ese que fago. Entón, pois, bueno, vai ben. Boas tardes desde Portugal. En Val do Dubra chovía. Será babuxando. Isto, That is Spanish, yes. Spanish, un idioma de España, gallego. Boa tardes a todos desde Abegondo, moi boa tarde, Paqui. Nusca, teño un problema. Fago semilleiro de varias plantas, pero crésenlle moito o tallo e quedan moi débiles. Dime algo, porfa. Ten unha facilísima solución, o sea, é un problema moi común que, bueno, vouche enseñar esa, vas a saber como solucionalo. Pode ser por dous motivos, e vouche dicir os dous que son. Cando semillamos, non pensamos casi nunca en deixar o espacio suficiente entre unha planta e outra planta para que non se molesten no seu crecemento. Por exemplo, cando semillamos tomates, botamos todas as semillas a eito. Eu seino porque a pregunta esta que me estás facendo, Monse Otero, é unha pregunta que me fai moita xente que me manda as fotos dos seus semilleiros para me demostrar o problema que teñen. Entón, botamos así todas as semillas. E as semillas, cando son tan pequeniñas, caenos todas xuntas, caenos todas así, todas así. A semilla do tomate e do pimento, bueno, casi todas as semillas, pero nacen o 99% das que plantas, pero nacen genial. Que pasa? Que cando empezan a nacer non teñen espacio vital para poder nacer e crecer co seu espacio xa vital, o sea, teñen que luchar por luz, agua e espacio. Entón, que fan as plantas? Nacen aquí todas xuntas, non? Mira, e nacen así de xuntas. Entón, que fan? Nace esta, e bota aquí as dúas flores, as dúas primeiras follas, non? Que son os cotiledóns. Aquí e aquí. Vai esta daqui do lado, como ten sombra, medra un pouco máis alta, e bota as súas follas tamén por riba desta. Pero esta medra por riba destas dúas, e vai a botar as súas dúas follas por riba destas dúas. E van a ir competindo todas igual en espacio, todas. Así. E acabamos tendo moitísimas plantas de tomate que teñen este aspecto, que teñen un fino como un espagueti así de largo e con dúas folliñas solo arriba. E resulta que cando as separamos están tan débiles, que este tallo tende a caer. O sea, tan pronto como lle sacamos, o que nos fai é isto, a prova da planta. Por qué? Porque non ten fortaleza. Aquí estabanse aguantando unhas cas outras e non ten fortaleza e vai a facer isto. Ese é o primeiro dos motivos, que plantamos demasiado xunto.
Como solucionamos? Pois plantando as semillas máis separadas. O sea, en vez de facer isto de plantar todas as semillas xuntas, vamos a deixar polo menos 3 centímetros entre planta e planta. E vamos a plantar as plantas que necesitemos, pero xa separadas, para que non teñan que loitar polo espacio nin pola luz e non teñan que acabar medrando unhas máis que outras para ir buscar un rayo de luz. Entón, este problema solucionámolo separando as plantas. Segundo problema, que pode ser que sexa este tamén. O segundo problema é que teñades, porque hai quen pon o semilleiro á sombra, iso é bo, en canto non empece a germinar a planta, o sea, este é a terra, en canto a semilla non empece a botar o pescusiño, sabedes que empeza a botar así o pescusiño para arriba, non? Así, e despois estírase para arriba e bota as dúas follas, vale? Fijadesvos, primeiro empezan a facer así. É verdad que á sombra, tapadas, hasta que empezan a facer así, está ben, podedelas poñer á sombra ou incluso tapadas. Pero claro, tan pronto como empece a estirar isto, e, ollo, a planta aquí pode ter 1 centímetro escaso. Así, Tan pronto como bota as dúas folliñas estas para arriba, esa planta necesita luz, claridade, luz directa de sol, e non ao mediodía. Hai que poñelas pola mañansiña cedo, retiralas do sol directo ao mediodía e volvelas a poñer, por exemplo, pola tarde un pouquiño. Ou poñelas en un sitio donde xa lle dea claridade, moitísima claridade, pero nunca sol directo. Eso tamén. Porque as plantas aquí, en este punto, necesitan luz directa de sol. Que pasa se non teñen luz directa de sol? Ou o sitio no que a tes plantada é tan alto, imagínate que o teu semilleiro é alto como de, non sei, 15, 20 centímetros de alto. As sementes que están empezando a facer así, para chegaren á luz, porque queren luz, queren contacto directo ca luz, o que fan é, tan pronto como fan así, estira o pescusiño hasta aquí, para chegarlle á luz. E resulta que cando chegan á luz e abren os 2 cotiledóns, a planta xa ten 5 centímetros de alto, xa así de alta, e aínda cos cotiledóns. E iso xa non vai a ser unha boa planta, non vai a ser unha planta fuerte, porque vai a pasar o mismo que aquí. Vai a ter o seu tronco moi débil, moi delicado, e depois á hora de trasplantalo é moi probable que nós, aínda que fagamos a mínima forza, vamos a facer moito daño na estrutura que a mantén erguida, que a mantén dereita. Entón, vamos a dañar a planta fijo. E isto solucionase poñendo o semilleiro sempre en claridade, que non teña que loitar nunca por claridade. Nada máis. O sea, son esas dúas causas, o do semilleiro. A ver, vamos aquí. Tomate de colgar. Eu plantémonos, Elena García, tomate de colgar. Eu planteinos este ano. Comprei as plantas online. Están bonitos, pero aínda non teñen froito. Date conta, Elena, non sei de onde eres, cando fagades un comentario, unha pregunta ou así, axúdame algo, bueno, axúdame moito, saber de onde sondes, porque non é que eu sea unha experta na naturaleza completamente, pero non é o mismo que me dixades que son desde o interior de Lugo, que seades de Valencia, que seades de Galicia, que seades da costa, que seades... Porque, claro, non é moi raro que os tomates aínda estean sin flor, dependendo de onde esteades. Se a planta está bonita e verde, ao mellor o único que necesita é unha poda, porque ao mellor, a ver, vamos a explicar, as plantas, para creceren, necesitan nutrientes, non? Nos alimentámonos con diferente tipo de comida e as plantas aliméntanse con nutrientes. Bueno, falle falta ajo tamén, pero bueno, nutrientes. O nitrógeno, ás plantas axúdalle a crear estructuras, o sea, cando están crecendo falle falta, pero nunca en exceso. O sea,
vou ao caso do composteiro, do semilleiro, non? Cando semillamos plantas, non é que lle faga tanta falta o nitrógeno, porque tamén pode ser que fagan isto as plantas sea por un exceso de nitrógeno. O sea, está ben que cando fagamos un semilleiro o fagamos ou con compost natural ben madurado que teñamos nós, ou que compremos a adrede un sustrato para facer o semilleiro. Eso está genial, porque se ten moito nitrógeno, vaille a sentar mal a planta, vai a empezar a crecer moito, porque o nitrógeno fai estrutura, o sea, axúdalle a crecer a planta. Pero, ollo, cando a planta xa está crecida e o que queremos comer da planta non é as follas, non podemos botarlle nitrógeno, un exceso de nitrógeno. Non lle fai falta. Os tomates, por exemplo, que é o que lle queremos comer? Queremos que teña fruta. E para ter fruta ten que ter flor. E para ter flor non pode ter un exceso de nitrógeno, porque senón a planta con nitrógeno o que vai a facer é, pois mira, teño tanto nitrógeno que vou a empezar a absorber nitrógeno, vou que fago con el? Boto follas, porque teño tanto nitrógeno na miña salvia que vou a botar follas. E o que fai a planta é botar un montón de follas. E deixa de botar fruto porque aínda ten tempo a botalo. Entón, cando queremos comer, por exemplo, cando queremos plantar un repolo, un brécol, unha lechuga, espinacas, algo que lle queremos comer as súas follas, está ben o nitrógeno, porque queremos comer follas bonitas, grandes, necesitan nitrógeno os repolos, moito, en cantidad, durante toda a súa vida. Necesitan nitrógeno os tomates? Non, só para medrar, pero depois necesitan un aporte extra de fósforo e de potasio. É o mismo calquera planta que queiramos que bote flor, dame igual que sea un geranio, un malbón, unha margarita, un tomate, un pimento. Si se matan a botar follas e non vemos que ten flores, ollo, igual ten demasiado nitrógeno o chan, hai no que empezar a corregir, hai que empezar a pensar a ver, hola desde Caleiro, ponme o de lesmas, hai lesmas? Ivette Fuentes, muchísimas gracias por contestar en inglés, porque eu non sabía. Ramiro, es el lenguaje de Galicia, región en noroeste de España, cerca de Portugal. Gracias, Ivette Fuentes, que guai, gracias. En pantalla se ven 74 me gusta. Eu estou vendo 112, pero bueno, somos 150 personas. Poderíamos darlle un pouquiño máis ao me gusta, gracias por la información, Ivette. Solamente... non entendo o que nos quere dicir. Bueno, nunca viñache a Rapa das Vestas? Sí que teño ido a algunha, pero aquí, porque aquí tamén as hai, o sea, aquí hai moitísimas, estamos rodeadas de monte e aquí hai moitas comunidades que teñen as vestas no monte e un día ao ano fan a Rapa. Claro, baixan as vestas todas e fan a Rapa. Sí que teño ido hasta aquí, pero a túa terra, pois non. Boas tardes, non me avisaron hoxe ata agora. Quería saber cando se recollen as flores do tilo. Do tilo, é que é o tilo? Puradolo, non che podo axudar porque non sei o que é o tilo, ou non sei, ao mellor eu chamolle outra cousa. Teresa, dinos boas tardes e tormentosas tardes. Tormenta tamén. Donde sea, Teresa, aquí tamén está así o tempo moi revolto. E Celi Extremadura dime, hola, hoxe recollín o orégano e colgueino, pero ti polo nun paño. Cal é a mellor maneira para secalo? Celi, a ver, non vas a encontrar ningún libro oficial no que xunten 400.000 estudios científicos para che dicir cal é a mellor maneira de secar o ourego. Eu teño os meus motivos para creer que colgado o ourego non seca ben. Só os digo, o sea, teño un vídeo no meu canal de YouTube, por certo,
despois contestolle a Celia, Extremadouro. Cando queirades encontrar calquera vídeo no meu canal e non sepades moi ben como buscalo porque teño moitos vídeos e vos queredes encontrar un en concreto, dá igual que sea vídeo largo ou que sea un reel, un vídeo corto, tendes maneira de encontralo moi fácil. Vou vos a ir dicindo, mirade, ides a YouTube, e cando esteades en YouTube, buscades a lupa de YouTube, a lupa que é buscadora. E a lupa, ao clicar na lupa, ábrevos o teclado, non? E co teclado poñedes Nusca e a continuación poñedes o que queredes encontrar. Por exemplo, Nusca, orégano. E xa está, dadeslle a buscar e xa vos vai a levar dereitas aos meus vídeos que teño de orégano. Ou se queredes buscar como facía Nusca as filloas, ou o caldo, como se facía o cocido gallego, ou os callos, ou a empanada. Pois eso, idesvos a YouTube e na lupa de YouTube buscades Nusca empanada. E xa vos leva dereitas ao vídeo que queredes encontrar, o sea, é así de doado, de fácil. E o do Ourejo xa o teño. E agora vou a contestar a Celia Extremadouro porque eu sei, pero sei no eu, iso non quere dicir que eu sea a maestra do mundo, senón que só teño comprobado e non me enseñou ninguén, o sea, fracaso, error, aprendizaje. Isto é así. Eu fai anos xa, tamén colgaba as ervas para secar. Pero, ou tiñas que colgar solo 2 ramiños en cada fío separados, ou senón, donde colgas moito, imagínate que colgas todo este ramallo, non? E ti colgalo así. E tes o ourejo colgado. Bueno, aquí, en donde está todo isto apretado, porque o tes que ter apretado para que non che caia ao chan, donde o tes colgado, vai a criar vaho, vai a criar moho, vai a criar hongos e o cheiro desagradable que queda aí dunha erva que non secou ben, vai a pasar a planta toda por aquí por abaixo. Segundo dos motivos, porque non me gusta colgar as ervas así e deixalas ali hasta que estean secas. Se ti tes así unha erva colgada, dame igual que sea orégano, que sea salvia, que sea erva luisa, que sea... Dame igual. O segundo dos motivos, dígovos que é o meu motivo, que non quero dicir que sea eu aquí a maestra de nada, pero neste caso sí, considero que é un error, outro error. Ti cando tes así unha erva colgada, telo que ter á sombra, non o podes poñer ao sol. Isto quere dicir que o tens que poñer en un sitio que sea aireado, fresco, que corra o aire e que sea á sombra. E a quen en pleno verán lle encanta a sombra, o fresco, o airiño fresco e sitios para esconderse. A toda a bichería. Vamos a empezar polas moscas. As moscas van a encontrar no teu ramo colgado o sitio perfecto para ir a esconderse, a dormir, a cajar, porque van a cajar por todo, e a poñer ovos. O sea, moitísimos bichos van a ir aquí a cajar, a facer as súas cacas, as súas necesidades, a esconderse e de paso poñer ovos. O sea, unha cochinada. Terceira cousa, ti vas a ter isto a intemperie nun sitio durante 2 ou 3 semanas, a intemperie, toda a porquería que hai fora, o vento e tal, vai se lle pegar ás follas, a estar aí recollendo a mierda toda que hai ao arredor. Entón, tampouco non é moi boa idea, porque se está manchando e ti despois de que está seca non podes lavar as ervas para tomar despois en infusións. E outro motivo máis, mira se dou motivos, isto dábame para un vídeo, Celi, vouche nombrar secretaria de darme ideas para facer vídeos chulos. E a outra idea é que cando ti colgas unha planta así, non digo erva luisa, pero como neste caso, o ourejo, o orégano, ti telo así colgado e o que vas a aproveitar do orégano son as flores.
cando están secas, se lle dá así o vento, van a ir caendo ao chan e vas a quedar sin ese orégano. É unha pena. E o motivo polo cal o poño sempre encima de un paño blanco é que ela sola vaise autolimpiando, aparte de que o paño vai a absorber a humedad que vai soltando porque se vai degradando a humedad que ten en dentro a planta, vaise a ir degradando e vai a ir salindo da planta. A que sale cara arriba, pois xa se vai dispersando no ambiente, pero a que sale cara abaixo, porque ti tes plantas así, e cara abaixo tamén lle sale humedad. Entón, o meu pañiño blanco, sempre un pañiño blanco, debaixo, ou sea, debaixo poño o paño e pois as ervas encima, vai a ir secando e vai a ir recollendo sempre algo de humedad. Por iso o meu paño sempre é de algodón, porque o algodón absorbe moi ben a humedad e non permite que depois volva a salir. Fai como de secadora natural. E o outro motivo por que poño un paño blanco é porque depois, cando as ervas van estando sequiñas, eu voulle facendo así, e se tiña algún bichiño, vai a ir morrendo de inanición, porque non vai a ter máis onde comer, e se tiña algún bichiño, vai ir quedando no paño blanco, e é moi fácil de localizar e de ver. Entonces, por eso eu nin me gusta colgalo, e por eso me gusta tanto poñelo sobre un paño blanco, así. Escoita, cocina en Vena. Hola a todos, soy Merce, desde el infierno, Mordor, o sea, Murcia. Deben de estar a máis de 40 grados. Tengo invasión de chinches verdes en el huerto. Buah, me tienen aburrida. É que a chinche verde, cuidado, pois, mira, o genial sería que puderas quitar a man todas as que podas, porque mentras son alevíns aínda se poden matar. E unha cousa vos direi, cando a chinche verde que nos está dicindo cocina en Vena, cando nos di que ten unha invasión de chinche verde, aquí chamámoslle zapateiros, a chinche verde. Cando esa chinche é pequeniña, que é unha levín, que é recién salida, recién nacida do ovo, é unha chinche que hai xente, hai persoas que a confundides con unha mariquita negra con puntiños blancos. É porque me pasou ainda o outro día que houve xente que me dixo son mariquitas, son moi boas que comen pulgóns. No, mentira, mentira cochina. Vou vos enseñar como é unha chinche verde cando é pequena, cando é unha levín. Porque teño unha foto buenísima aquí, espero que se poida ver. Vese bastante ben? Confirmádeme, porfi. Non se ve moi ben, non? Ups, a ver. Vese ben? Sí, vese ben, Monse, vale. Bueno, pois, estes serían os seus estados. Cando é unha larviña pequena, se ve bien. Gracias, Elvira. Bueno, pois, é que eu vexo como algo borroso. Non se ve ben. Zapateiros. Aí é, Ángeles, nós tamén lle chamamos zapateiros. Bueno, se non, buscades unha imagen vos en internet que é tan fácil como buscala vos. Non pasa nada. Pero se vedes, empeza aquí, empeza sendo parecida a unha mariquita roja, e non é unha mariquita, e despois vai sendo cada vez como un pouquiño máis grande e parece unha mariquita negra con puntos blancos, e non é unha mariquita, quero que aprendades a reconocela, porque depois vai como cambiando de color, e despois este é bonitísimo, é preciosa, pero vai a acabar sendo este demo de chinche, así que ide pensando que as hai que quitar da horta. E cando xa é adulta, ai, Dios mío, déxeme beber, que teño sede. Ide falando aí entre vós. Oli, Rosalía, que tal? Hola, Rosalía. Rosalía fálanos desde Sudamérica, creo. Ai, que non me acordo, pero sei que nos fala desde moi lonxe. Bueno, pois
Pois eso, chinches verdes, un problema cando xa son grandes porque non se poden casi matar con nada. Pasa o mismo que cas cucarachas. Como teñen ese escudo á espalda, que as alas que lle fan como de un escudo, e é duro, non hai casi nada que lle faja daño. Por iso hai que intentar buscar os alevíns cando son pequenos, que aí sí que lle podemos facer daño con vinagre blanco de limpieza diluído en agua, con xabón potásico potente, dependendo de en que planta estea, porque ao mellor dañamos a planta por querer matar o bicho, vale? Entón hai que mirar en que planta está. E que máis? Que cando son grandes vanse a alimentar das plantas, pero é que van a ir a comer tamén as flores das plantas. E ao mellor ti pensas, me caches na mar, non me van ben as flores, debe de ser falta de polinización. E vamos a ver, e non é falta de polinización, porque os zapateiros, se se meten en dentro da flor, comen a flor por dentro, todas as flores. E ti pensando que os pimentos teñen falta de polinización, e do que teñen falta é de que lle quites os zapateiros de encima. Hai unha maneira de acabar con eles. Bueno, eu sempre busco maneiras ecológicas. Hai maneiras non ecológicas que son moi abrasivas e que hai, por exemplo, hai tipos de insecticidas que ao botarlle na planta son capaces de entrar no interior da planta. Son insecticidas sistémicos que, bueno, chegado a un caso gravísimo de que tes un frutal que ten unha plaga, bueno, pois mira, é só un frutal, non pasa nada, sabes o que lle botas con precaución, con cuidado, e non volves a usalo tal. Pero nun tomate ou nun pimento. Eu si teño unha plaga tan grande de bichos que me comen un tomate ou un pimento, arranco directamente antes de botarlle un insecticida sistémico. Porque, ollo, cando botamos produtos sistémicos, quere dicir que son produtos que entran dentro do sistema da planta e forma parte da planta por dentro. O sea, é como se fora unha vacuna das que nos poñen a nós. Vai a entrar dentro do noso sistema inmune para defenderse o noso corpo de as enfermedades, non? Bueno, pois isto sería unha cousa parecida. Cal é o mal? Que se vamos a comer a planta, o insecticida está dentro da planta. Non pasa nada, que se queredes facelo, facelo. Eu non comería un insecticida que mata bichos dentro dunha planta. Pero, bueno, que eu, a maneira máis boa de loitar contra os zapateiros, se é verdad que tes unha plaga, sería intentar buscar unha bacteria, o sea, tratala de unha maneira biológica. Quero dicir, cando digo que hai insecticidas biológicos, o sea, un insecticida pode ser biológico, ecológico ou sistémico. Haberá máis. Biológico quere dicir que ti buscas un bicho vivo, ou, bueno, que estea inerte, pero que se poda poñer vivo, para que ese bicho combata o bicho que a ti che molesta. Eso sería un insecticida biológico, buscar o depredador ou o bicho que lle fai daño a ese bicho que se coma a túa planta. Neste caso, apuntade, diríache que busques Bacillus. Creo que fai falta o carné para poder compralo, pero, bueno, a través de internet non se meten tanto e podelo encontrar. Bacillus thuringiensis. Escribes así. Vou non repetir outra vez, por si estaba descollendo bolio ou así. Bacillus, tal como sona, thuringiensis, que é unha maneira, bueno, ten un H intercalada, pero ti se pos en Google Bacillus thuringiensis, tal e como sona, vai non a escribir el ben para que sepas como é, e aí xa miras. Ese é un tipo de bacteria que, bueno, non ten porque os preparados que compredes poden ser xusto co que contén ese bicho e non ser o bicho en sí, aínda que o hai tamén.
É un tipo de bacteria que vive no mundo vegetal, animal, que vive por todo o mundo, só que cando algúns animales o ingieren, esta bacteria a ingieren, falle daño, cristalízalle o sistema digestivo e morren de inanición, porque chegalle a facer tanto daño no estómago que deixan de comer. Pero, claro, non lle fai daño a paxariños, non lle fai daño a mariposas, non lle fai daño a crisopas, nin a sífridos, non lle fai daño aos insectos que se alimentan de pulgón ou que se alimentan de polen ou de néctar, nin as abellas, non lle fai daño. Só lle vai a facer daño aos bichos que comen as follas das plantas. Si nós lle temos botado ali o bacillus, repito, bacillus thuringiensis. Esa sería a maneira, o insecticida biológico. Insecticida ecológico, pois sería facer unha maceración de allo con pimenta, de allo con vinagre, de xabón potásico, de algo que lle faga daño, que sea ecológico, que non lle faga mal á ecología, ao teu ecosistema, á túa horta, á túa planta, e que lle faga daño ao bicho. Bueno, o outro tipo de insecticida, xa vos digo, o sistémico, que non mola nada. Que bien lo explicas e no sé gallego. ¡Ah, qué guai! Así se colgaba la manzanilla en Jaén, cuando era pequeña, flores boca abajo, en naves ventiladas. A ver, claro, o que di María Luz, en Jaén, en naves ventiladas, controlado, no seu estado de madurez óptimo, controlando que non caia nada no suelo, porque hai que aproveitar todas as semillas. Bueno, se é un sitio controlado, con ventiladores, pois, entón, sí, claro, pero se non, pois eu, a miña manzanilla, prefiero secala en riba de un paño. Como sabes cando as berenjenas están para recoller? Mira, Ofelia, as berenjenas teñen... É que hai berenjenas de moitos tipos. Hai nas blancas, hai nas violetas, hai nas ralladas, hai nas máis amarilliñas, hai nas que son así largas e delgadiñas, e cada unha ten o seu punto, digamos, de madurez. Cando as berenjenas normales que nós conocemos, as que son moradas ou violetas, como color viño, non intenso, así, violetas, pódense comer desde que son así de chiquitinas. O sea, non é unha cousa que teñas que esperar a que sea tamaño berenjena para poder colleitala. Ti podes collela desde que é así de chiquitina. De feito, pódense encurtir, o sea, poñelas en unha maceración de vinagre con agua ou de agua salada, despois botarlle vinagre ou pimentón, ervas, especies. Pódense encurtir para comelas cando son chiquitinas. O sea, que non é unha cousa que teñas que esperar a un tamaño normal para poder comela. Por exemplo, o tamaño normal dunha berenjena, pois, máis ou menos así, non? Para que nos fagamos unha idea. O tamaño que teñen cando as compramos, máis ou menos. Si son das violetas, tío, que non podes esperar é que sea tan bella que perda o seu brillo, o seu esplendor, porque si se pasa de bella, o que vai a pasar é que cando a cortas, en vez de estar blanca e por dentro bonita e carnosa e con esa humedad característica da berenjena, vas a encontrar que cando abres a berenjena ten os surcos todos xa dibujados en castaño, que xa se empezou a separar a carne blanca, en vez de estar prieta, empezouse a separar para deixarlle sitio ás semillas, e as semillas xa están empezando a madurar, esas son castañiñas, color, xa son duras, que xa non é tan rica a berenjena. Entón, case é mellor que peques de collelas máis pequenas que é de collela cando se pase de madurez, de estado de madurez, que se pase de grande. Por exemplo, as berenjenas, se son blancas, eu teño as tido... Hai anos que a planto e hai anos que non a planto. Blancas así, maculada, blanco nuclear. Esas berenjenas non son tan grandes como a berenjena violeta. Suelen ter un tamaño, pois, en vez de ser de un vaso así grande, pois de un vaso así un pouco máis chiquitín.
de un vaso máis normal. E son como máis redondiñas, non suelen ser tan alargadas. Esas tens que ter cuidado de recollelas antes de que empecen a virar como un tono amarillo. Pero estouche falando de un amarillo canario, Amarillo canario. Porque se volven amarillas cando están demasiado vellas, cando xa non valen para comer. Desto de que abres, en vez de estar bonita por dentro, está separada, cas semillas grandes, está como máis amarga, e non sirve. O sea, antes de que empece a virar en amarillo. E despois, bueno, que hai moitos tipos de berenjenas. Despois hai outro tipo de berenjena. Hola, Maricruz, desde Alemania. Cheiran moito, cheiran os zapateiros, cheiran. Sí, está a foto en Google e vese moi ben. Pois eso, buscar a foto para que podades identificala. De onde sos vós? De onde sos vós? De España, de un sitio de España que se chama Galicia, falo en gallego. Dino Rosalía, sí, Luzca, estou a máis de 10.000 kilómetros en Sao Paulo, en Brasil. Madre mía, 10.000 kilómetros, que postos así á fila non sei nin canto é de 10.000 kilómetros, é moito, moito camiño. Vamos, mi madre, que mande mensajes me quedaron atrás, esa van a ser as 9. A ver, Nusca, dinos Maricruz López, sabes que sembré las semillas de pera melón y me han nacido todas las semillas. ¡Oh, qué guay! Porque después de ver tu vídeo ya había comprado las semillas y pensaba que no nacerían. Maricruz, no sabes qué feliz me quedo. O sea, ¡qué guay! ¡Ay, qué guai! O sea, pareceme genial. Quedo moi contenta porque eu, de todas as veces que comprín as semillas, años xa, non me naseu nunca, ni unha sola planta. O sea, que estou encantada. O sea, por favor, Maricruz López, quero que vengas todas as semanas a contarnos que tal lle vai a esas plantas. Encantaríame, por favor. Vamos a dicir unha cousa, mira, eu vou traballar os jueves en un programa de radio gallega, da radio daqui. Vou contestar as preguntas que a xente manda á radio. E encantaríame que me mandarades preguntas para a radio esta semana, porque aínda teño para contestar, pero estou me quedando sin preguntas na radio. Entón, gustaríame moito que me mandasedes preguntas e contesto as en directo. Despois, xa sabedes que poño o vídeo, porque o gravo sempre, no meu canal do programa da radio. Encantaríame, Maricruz López, que me mandaras á radio unha foto, porque podes mandar como se fora un WhatsApp, e mandas unha foto dicindo isto que me estás dicindo, porfi, porque así podo, con un documento gráfico, dicirlle á xente que é posible que o peramelón nasa de semillas. Ai, que contenta quedo, Maricruz. Pois encantaría que me mandaras a foto á radio para que a poda eu enseñar. Cocina en Vena. Outra cosa, de ayer a hoy he notado que algunos tomates de una sola planta se están poniendo marrones. No me parece peseta, pero no sé qué hacer. ¿Será mildio? Absolutamente, casi segura, al 100% que es mildio. O sea, peseta, a enfermedad da peseta é unha enfermedad que lle atañe sobre todo os frutos na parte de abaixo e ten a forma... Vou beber, O bicarbonato potásico saleume en 8 euros un sobre de 50 gramos. Tomaron o pelo. Celi, te juro que te tomaron el pelo. O sea, 8 euros 50 gramos. Que barbaridade. O sea, devolveo. Se non o abristes e podes devolvelo. O sea, Celi. Traballas na radio, non o
sabía. Celi Extremadura, mándame todas as semanas, todas as semanas, sin faltar ninguna, algunha pregunta á radio. O sea, xa como da familia. Ali na radio xa están esperando pola pregunta de Celi ou pola foto de Celi Extremadura para saber que pregunta esta semana, porque é como da familia. Pero, bueno, Celi, de verdad, devolve-o porque son unha barbaridade. Eu suelo poñer, se me preguntades, de onde compras o sabón potásico? Porque o kilo de sabón, de bicarbonato potásico, o kilo pode che valer 10 ou 12 euros. O kilo. Pero é que a ti, desta maneira, si 50 gramos che valeron 8 euros, 500 gramos, 80 euros. O sea, un kilo, 160 euros. Pero como comprastes eso? O sea, que barbaridade, non? Eu devolvo, e ademais iso é rirse o sea, iso non vale así, iso é unha barbaridade, o sea, é que che cobraron a precio de mi madriña, de cocaína, dios mío. Devolve-o. Ola, Nusca, teño... Espera, cal era a pregunta que me estaban facendo aquí? Eso, a cocina en vena. A enfermedade da peseta é unha enfermedade que se lle pon aos tomates ou aos pimentos na parte de abaixo. É como unha parte necrosada. Necrosada significa que é unha crocha. Crocha é como un tejido morto que non se expande máis. Queda ese tejido aí negro, cicatrizado, tocaslle duro e ti podes yo quitar o tomate e o resto do tomate está ben. Non é podrido, non entra en podredumbre. A peseta é un déficit de calcio, o sea, faltoulle calcio a esa planta. E normalmente dáse en tomates, pimentos e berenjenas por falta de calcio. Para o ano, con botarlle calcio á terra extra, pois xa estaría dabondo, porque se as plantas están grandes e teñen a enfermedade da peseta, non ides a chegar a tempo. Pero, neste caso, se lle puxeron marróns, pode ser mildio ou ollo, pode ser botritis. Necesito, cocina en vena, que vayas mirar os tomates e que vigiles as follas. Se un fruto está dañado con podredumbre marrón de un día para outro, eso quere dicir, o sea, estou casi seguro ao 100% de que a planta está evidenciando tamén un daño. Quero dicir que non está só o daño no tomate, tens que ter o daño na planta. Quero que vayas mirar, mires ben as follas, mires as follas que están dañadas, castañas, mira se esas follas que están castañas teñen como unha vellosidade, teñen como uns peliños, como se fora unha podredumbre húmeda, que é diferente, eso sería botritis, é diferente ao mildio. O mildio é unha podredumbre seca, o sea, seca a planta, e cruje, e escacha a planta, porque queda seca. Morre a planta, morren as células. Pero se é botritis, ou, bueno, pode ser outra cousa, non sei, pode ser tamén alternaria. Pero, bueno, que mires cal é o daño. E vai-xo a dicir a planta. O tomate, ao mellor, non o ves tan claro. Na planta é onde o vas a mirar. E trato, bótalle algo. Se non tes cola de cabalo, purín de ortiga, bueno, mellor sería cola de cabalo en decocción ou comprar un preparado de cola de cabalo, non en sustrato, sino de cocción de cola de cabalo. E bótallo, e se non tes, bótalle cobre, que é o que máis che vai a axudar a frenar a enfermedade. Que conste que vas a frenar a enfermedade, non vas a curala, vas a ter que estar aguantando da enfermedade hasta que acabe a temporada dos tomates. Se xa está enfermo un tomate que xa ten frutos, esa enfermedade vai a estar aí con el. Non se pode curar. Pero o que podemos facer é frenar a enfermedade para que o tomate siga evolucionando e podamos consumir frutos. O sea, que vaite mirar. Alberto, dinos, tengo las fresas con muchos hijos, ¿se los corto? Depende, Alberto, de lo que quieras conseguir. Los frutos, hijos, bota como un estolón, como si fuera un cordel,
Cada cuarta, máis ou menos, bota un fillo, sigue o estolón, esa corda, outro fillo, sigue o estolón, outro fillo, sigue o estolón, outro fillo. Todos eses fillos son réplicas idénticas da planta nai, o sea que valen todos para plantar, trasplantar, e van a dar todos fruto, non son fillos que van a ser inservibles e que non van a dar fruto, van a dar fruto, o sea, son clones, idénticos de la madre. Si lo que quieres es conseguir plantas nuevas para repoblar ou para plantar ou para sacar plantas vellas e poñer plantas novas, entón non, deixas eses fillos que está botando e trasplántalos. Pero, tal como estamos agora, que aínda estamos no mes de julio, o que queres é que as túas plantas sigan dando fresas, o que tes é que limpialas, o sea, quítalle todos eses fillos, que non te preocupes porque a finales de agosto, setembro, vai a seguir dando fillos hasta que empece a vir o frío. Cando ven o frío, as fresas quedan inactivas, non van a seguir facendo eso dos fillos. Pero a finales de agosto ou setembro ainda tes tempo para recoller fillos novos das túas plantas de fresas. Entón, se o que queres conseguir é que a túa planta siga dando frutos, siga dando fresas, tens que quitar todo eso que son fillos e que son como estolóns, hai os que sacar. E se queres conseguir fillos, pois eso, quítalos. Me encanta oír tus explicaciones, muchísimas gracias. Ofelia, tes razón, no súper solo está o sódico, confundime. O bicarbonato sódico non valen, No supermercado solo teñen sódico, porque o potásico utilízase para neutralizar a acidez, por exemplo, de alimentos, sobre todo de viños. O cando é un viño xoven, nas empresas de viños o que suelen usar é o bicarbonato potásico, porque neutraliza a acidez. O mismo que nós, cando temos ardor de estómago, que tomamos bicarbonato, para que? Para neutralizar a acidez que temos no estómago. Bueno, pois, usas o potásico porque o outro ten base de sodio e este ten base de potasio e é mellor para a horta. O sea, o sodio non. Bueno, miña querida xentiña, xa son as 9 pasadas, así que directo máis bueno. Un saludo desde Monforte, pois un saludo tamén para ti. Así que, nada, hasta os xoves, unha chuchón a Loló, que xa é a mamá de todos, e a abuelita tamén. Bueno, pois nada, hasta os xoves, comunidade bonita, Nusca, hasta la próxima. Alicia Fariña, sabes que che teño aquí un cachiño no meu corazón, para ti, para sempre. Boa semana para todos. Alguén me dice que día está Nusca en la radio, porfa. Te lo digo yo, el jueves, todos los jueves, a partir de las 4:30, un poquito más tarde, porque nunca empiezo a las 4:30 en punto, pero desde las 4:30 hasta las 5 estoy yo en la Radio Galega, no programa A Tarde, con Antón Rebollido. Así que espero as vosas preguntas para a radio. E nada, se me vedes por aí, unha cousa que vos quería dicir, faládeme, porque o sea, a min a xente non me molesta que me veña a falar, é máis se estou paseando, a mí non me molesta que a xente me veña a saludar, falar ou sacar unha foto ou que sea. E digo isto porque hoxe fun á mañán a Padrón, pasino moi ben, porque ademais había unha feira medieval e a min esas cousas é que me rechifla moitísimo ver a artesanía da xente, ver as creacións que fai a xente e que as pon nas feiras medievales, gústame moito. Pero direivos unha cousa, se eu teño, imaginádevos, 1000 seguidores, fans número 1, 1000. Bueno, pois, hoxe en Padrón estaban 999. Non era capaz de dar un paso a outra persona. Estaba aquí, viñame outra persona. Porque a min encanta, o sea, non deixedes de falarme,
porque pensedes que me vades a molestar. Home, a ver, se estou comendo ou así nun restaurante, pois non é o plan de tal. Pero faládeme. E se estou paseando, faládeme sempre, que depois dame rabia que vinche, doume cousa falarche, ou doume vergóns, ou non che quería molestar. Vale, non me molestades. Así que, ala, veña, cada un para a súa casa, un biquiño, e coidadevos moito, portadevos ben, e sede felices.